Imos darlle a palabra a nosa presidenta Leti para que dé o discurso de agradecimiento. Un forte aplauso para ela. Moi boas tardes a todos e todas. Aínda que son eu a darvos o discurso institucional deste acto, realmente estou a falar en nome de toda a xunta directiva e dos membros dos grupos de traballo da entidade cando vos digo grazas. Grazas a todos e cada un de vos. Agradecer ao Concello da Coruña pola cesión deste espazo de forma gratuita, así como toda a súa colaboración prestada por parte da directora do Centro Cívico e da Conserxe. Despois, lóxicamente, as nosas agrupacións convidadas e a Tuna de Veteranos e Cantereiros do Naval. Evidentemente, aos nosos presentadores e, por suposto, a todos os participantes da nosa asociación, así como os asistentes hoxe aquí. Merecedes un forte aplauso. Grazas a vos, hoxe tivemos un magnífico e estupendo 46 aniversario, o cal é especial por moitos motivos. O primeiro é porque é o primeiro festival aniversario que facemos despois da pandemia do COVID. E xa tiñamos moitas ganas de poder celebrar con todos vos a nosa andadura. O segundo, porque este curso 2023-2024 foi un curso duro de grandes cambios, deses que che fan valorar a importancia do compañeirismo, un dos pilares da nosa asociación. E por último, porque este ano retornaron a nosa entidade antigos socios e socias volvendo a estar hoxe aquí. E para nós, eses reencontros dos que consideramos familia son moi especiais. A filosofía de Conselleira, desde o seu nacemento, foi sempre poñer en valor a importancia do traballo das persoas. Ese espírito comunitario, participativo e desinteresado dos seus monitores, que dedican o máis valioso que temos, que é o noso tempo, para compartir o seu coñecemento de forma completamente altruista ao resto dos membros da entidade. Así, a mensaxe que queremos transmitir é que na nosa asociación o verdadeiramente importante son as persoas que asisten e imparten as actividades e non as actividades en sí. Son os grupos artísticos que levan o noso nome con orgullo por toda a xeografía galega, sacrificando o seu tempo e esforzo e moitas veces poñendo unha gran cantidade de cartos do seu peto. Son todas as cousas que compartimos no proceso como conxunto, os bons momentos que vivimos, enchendo a nosa memoria de recordos e vivencias que perdurarán ao longo do tempo e das xeracións futuras, facendo que cando xiremos a vista atrás veña un sorriso a nosa cara. Quero este ano dedicar un agradecemento especial, se mo permiten, a dúas agrupacións e aos seus monitores. Jesús García con teatro e a Rosa Rojo co grupo de baile Cousa de Meiras. ¡Guapas! Dunha banda, Jesús e os membros de teatro embarcaronse este ano no proxecto de montar unha nova zarzuela ao tempo que continuaban a ensaiar a pasada. Ademais das clases habituais de todos os martes, tiveron que ir moitos sábados ao local, e incluso acudir noutros días á Casa de Aragón para preparar unha parte da obra con eles. Doutra banda, Rosa e as chicas de baile estiveron a participar en numerosos eventos, actuacións en residencias de maiores, desfiles e concursos de entroido, concursos internacionais de baile, ensaiando moitísimas horas, incluso en días libres en vacacións. Todos e todas fixeron grandes sacrificios para conseguir levar todo isto adiante e merecen o noso recoñecemento, porque soamente eles e elas saben o esforzo e tempo dedicados e coas súas accións están a levar e facer crecer o nome da nosa asociación. E por a parte que me toca, teño tamén que agradecer ao novo director de coro e a rondalla, Raúl Muñoz. ¡Bravo! ¡Bravo! E a todos os seus membros, antigos e novos,
porque é grazas a eles e elas e a súa vontade de facer familia que ambas agrupacións seguen vivas, porque nestes momentos, en a súa participación, dubidamos que existirían. Continuando así o legado creado por Xulo Loureiro hai xa 40 anos no caso da rondalla e 38 no caso do coro. Para terminar, simplemente que recordedes que Tanxedoira para nós é unha gran familia, que esperamos continúe por moitos máis anos e que todos e todas esteades con nós para vivilo. Grazas.